futuro e, por tanto, todos os galegos queren participar no propio futuro de Galicia porque é o seu futuro. E, por último, decirlles que me sinto moi orgulloso deste pobo, sinto-me orgulloso pola súa responsabilidade, sinto-me orgulloso por a mensaxe que está dando de participación. En o momento do COVID, Euskadi e Galicia inauguran esta etapa. Se podía pensar que se iba a facer con dificultades, sin embargo, lle podo asegurar, e senón vostedes o poden comprobar, que ir a un colexio electoral probablemente sexa un dos lugares máis seguros donde podemos ir hoxe desde o punto de vista de ocio, de playas, de terrazas, de bares, de cafeterías, e aquí hai organización, hai previsión, e tamén quixera, como é lógico, agradecerlle a todas as persoas que están acompañando, a todos e cada un dos votantes, as persoas que están garantizando que os maiores de 65 anos podan acceder con prioridade sin esperas. Tanto, os colexios electorais en Galicia son colexios seguros, seguros absolutamente. E quixera simplemente para finalizar decirlles que Galicia máis que nunca hoxe está nas mans dos galegos. E eu, que coñezo os galegos, e os galegos tamén me coñecen a min, podo acreditar que está nas mellores mans. Cando vamos a decidir que vamos a facer fronte á crise sanitaria que aínda vivimos e á crise económica e social que xa estamos experimentando en moitos fogares, moitos traballadores, moitas familias, moitos autónomos, vamos a tomar unha decisión que non é menor. Non son unhas eleccións calquera, son as eleccións do momento de maior dificultade sanitaria, económica e social que probablemente vayamos a vivir nos últimos 40 anos. E aí Galicia vai a decidir. Eu que quero que Galicia decida cal quere que sexa o seu goberno,